Cádiz, na Espana, é unha cidade portuaria histórica localizada na regia ao sudoeste da Andalucía, en unha estreita faixa de terra cercada pelo mar. É conecida como unha das máis antigas cidades continuamente habitadas da Europa occidental, con máis de 3000 anos de historia, originalmente fundada pelos fenicios como Gadir. Principais destaques e o que voce debe saber sobre Cádiz. Historia e cultura. Orixéns antigas, fundada por volta de 1100 AC pelos fenicios. Porto estratégico, desempenou papel fundamental durante a era da exploración e a historia naval da Espana. Arquitectura, mistura de estilos mourisco, barroco e neoclásico. Carnaval de Cádiz, dos máis famosos da Espana, vibrante, satírico e musicalmente rico. O que ver. Catedral de Cádiz, dominando o horizonte, conocida por súa cúpula dourada. Torre de Tavira, ofrece vistas panorámicas da cidade e posúe unha cámara obscura. Praia La Caleta, unha charmosa praia urbana emoldurada por fortes históricos. Plaza de las Flores, unha praca colorida perfeita para café ou observar as persoas. Teatro Romano, dos maiores e máis antigos da Espana. Culinaria local. Tapas, experimente tortillas de camarones, bolinos de camarao, e pescaito frito, peixe frito. Vino Xerez, a regia ovicina de Jerez produz Xerez mundialmente famoso. Frutos do mar, a localizacao de Cádiz a torna paraíso para os amantes de frutos do mar frescos. Como chegar? Accesível por tremo ou carro de Sevilla, 1 o 5, 2 horas. Cádiz tamén serve como porto de cruceiros e ten ligacoes de ferry. Cádiz, unha cidade de dúas estacoes. Cádiz apresenta dúas faces completamente diferentes dependendo da época do ano. No verao, a cidade está viva e movimentada. As praias están cheias de persoas que procuran sol, as rúas transbordan de enerxía e os turistas lotan as atracoes. As persoas desfrutan de vistas espectaculares ao longo da costa do Mediterráneo en cuanto saborellam unha rica variedade de frutos do mar frescos e vinos locais. Dos maiores destaques é o Carnaval de Cádiz, unha celebracao animada e colorida onde viajantes e moradores locais se juntam ao desfile, cantam, dan cam e mergulam no espírito festivo. Mas no inverno, Cádiz se transforma. Cuando cheguei en 6 de decembro, a atmósfera era completamente diferente, tranquila, calma, guase beicia. Os ónibus turísticos funcionaban sen pasaxeiros e as multidões habituais nao estaban en lugar nenum. No entanto, encontrei tipo diferente de beleza nesta versa o pacífica da cidade. Con menos persoas, podería desacelerar, absorber o charme histórico e desfrutar da serenidade de Cádiz no meu propio ritmo. Foi apenas unha estadía de día, mas o contraste deixou unha impresa. No inverno, Cádiz pode nao deslumbrar como enerxía, mas oferece algo máis raro, tranquilidade. Agora, déixeme a presentar Cádiz a voce en detalles. Cádiz é unha cidade da Espana e capital da provincia de Cádiz, na comunidade autónoma da Andalucía. Fica no sudoeste da Península Ibérica, ao largo do Océano Atlántico, separada da vecina San Fernando por estreito istmo. Cádiz, unha das máis antigas cidades continuamente habitadas da Europa occidental, foi fundada pelos fenicios como entreposto comercial. No século XVIII, o porto da Baía de Cádiz consolidouse como o principal porto da Espana continental, desfrutando do virtual monopolio do comercio como as Américas até 1778. E tamén o local da Universidade de Cádiz. Situada en unha estreita fatia de terra cercada pelo mar, Cádiz é, en moitos aspectos, unha típica cidade andaluza con marcos históricos ben preservados. A parte máis antiga de Cádiz, dentro dos restos das muralas da cidade, é comumente referida como a Cidade Vela, espanol, casco antiguo, e representa unha grande área do tamano total da cidade. Caracterízase pela antiguidade de seus varios barrios, entre eles el Pópulo, La Viña e Santa María, que apresentam contraste marcante con as áreas máis novas da cidade. En cuanto ao plano de rúas da cidade vela consiste en becos estreitos e sinuosos conectando grandes pracas, as áreas máis novas de Cádiz normalmente ten avenidas largas e edificios máis modernos. A cidade é pontilada de parques onde florescen plantas exóticas, incluindo árbores gigantes tracidas do Novo Mundo para a Península Ibérica. Iso inclui o histórico Parque Genovés. Nomes e etimología. Inscricoes numismáticas na lingua fenicia registram que os fenicios conecían o local como Gadir ou Agadir que significa, parede,
composto, ou, fortaleza. Emprestado pelas linguas berberes, este tornouse o Agadir como nomes de lugares do norte da África, como o da cidade marroquina de Agadir. Os cartagineses continuaran a usar ese nome, e todos os nomes subsequents derivaran dele. En inglés, o nome Cádiz, tradicionalmente escrito semo acento agudo noa, é pronunciado de varias maneiras. Cuando o acento está na segunda sílaba, geralmente é pronunciado, mas, cuando o acento está na primeira sílaba, pode ser pronunciado como é similar, normalmente no inglés americano. En español, o acento é sempre, de acordo coa grafia, na primeira sílaba, mas, en cuanto a pronuncia usual na Espana é, o dialecto local diz, cais, cai, ou mesmo, ca. Historia. Fundada como Gadir ou Agadir pelos fenicios de Tiro, Cádiz é frecuentemente considerada como a cidade máis antiga aínda de pé na Europa occidental. A cidade era un importante centro comercial fundado para accesar diferentes metais, incluindo ouro, estano e especialmente prata. Os fenicios estabelecerán Porto no século 7 AC. Tradicionalmente, a Fundacao de Cádiz é datada de 1100 a.C., embora en un estrato arqueológico no local posa ser datado antes do século 9 a.C. Uma resolucao para esa discrepancia foi asumir que Gadir era apenas un pequeno entreposto comercial sazonal en seus primeiros días. A antiga Gadir ocupaba dúas pequeñas ilas, Eritella, principalmente o asentamento, e Cotinousa, abrigando cemiterios e santuarios fora da área urbana, situados perto da foz do río Guadalete. Actualmente, esas ilas están interligadas. En cuanto ás antigas ruínas de Gadir sopo centro histórico moderno de Cádiz permanecen sem escabacao, escabacoes foran realizadas nos cemiterios do sul. A cidade caiu sob o dominio de Cartago durante a campana ibérica de Amílcar Barca após a Primeira Guerra Púnica. Cádiz tornouse un depósito para a conquista do sul da Península Ibérica por Aníbal, e ele sacrificou a Hércules / Melart antes de partir en súa famosa jornada en 218 AC para cruzar os Alpes e invadir a Italia. Máis tarde, a cidade caiu nas maos dos romanos sob Cipiao Africano en 206 AC. Sob o dominio de Roma. Sob a República Romana e o Imperio, a cidade floreceu como porto e base naval conecida como Gades. Suetonio relata como Julio César, ao visitar Gades como questor, senador júnior, viu unha estatua de Alexandre, o Grande, la e ficou triste ao pensar que ele propio, embora da mesma idade, aínda non había conseguido nada memorável. O pobo de Gades tina unha alianza con Roma e Julio César concedeu a cidadanía romana a todos os seus habitantes en 49 AC. Na época do censo de Augusto, Cádiz abrigaba máis de 500 equestres, membros da clase alta rica, unha concentracao rivalizada apenas por Patavium, Padua, e pela propia Roma. Foi a principal cidade da colonia romana de Augusta Urbs Julia Gaditana. O aqueduto fornecia agua doce para a cidade, o suprimento da ila era pobre, correndo en mar aberto para a súa última etapa. No entanto, Roman Gades nunca foi grande. Consistía apenas no canto noroeste da ila actual, e a maioría de súas propiedades mantidas por cidadaos ricos fora dela, na ila vicina ou no continente. O estilo de vida mantido nas propiedades levou as dancarinas gaditanas, as Puella e Gaditanae, a se tornaren famosas en todo o mundo antigo. Embora nao seja de fato a cidade máis occidental da península espanola, para os romanos Cádiz tina esa reputacao. O poeta Juvenal comeca a súa famosa 10ª sátira como as palabras, omnibus interis vae sunt agadibus usque auroramet Gangen, en todas as teres que existen desde Gades até o amanecer e o Ganges. Trocando de maos na antiguidade posterior. A derrubada do poder romano na Hispania bética pelos visigodos nos anos 400 después de Cristo viu a destruicao da cidade original, da cual poucos vestigios permanece moje. O local foi posteriormente reconquistado por Justiniano en 551 como parte da provincia bizantina da Espana. 33, ele permanecería bizantino até que a reconquista de Leovigildo en 572 o devolvese ao reino visigótico. Al-Ándalus. Sob o dominio mouro entre 711 e 1262, a cidade foi chamada de Cudis, de onde derivou o nome espanol moderno. Unha famosa lenda muculmana se desenvolveu a respeito de un ídolo, Sanam Cudis, con máis de 100 cobados de altura nos arredores de Cádiz, cuja magia bloqueou o estreito de Gibraltar con ventose correntes contrarias, súa destruicao por Abd al-Mumin 1145 permitiu que os navíos navegasen pelo estreito máis unha vez.
También apareceu, como Salamcadis, na historia de Carlos Magno do pseudo Turpín do século XII, onde foi considerada unha estatua de Mahomé pensada para alertar os muculmanos sobre a invasao Crista. Fontes clásicas sao totalmente silenciosas sobre tal estrutura, mas conjecturouse que a origen da lenda foran as ruínas de auxilio a navegacao construído na antiguidade tardía. 35. Abd al-Mumin, ou almirante Ali ibn Sa'id Maimun, descubriu que o ídolo era brans dourado en vez de ouro puro, mas cunou o que había para ajudar a financiar súa revolta. En 1217, de acordo como de itinere Frisonum, a cidade foi invadida por grupo de cruzados frisios a camino da Terra Santa, que a incendiou e destruyú súa mesquita congregacional. Os mouros foram expulsos por Afonso X de Castela en 1262. Históricamente, había unha comunidade judaica vivendo en Cádiz sob o dominio muculmano. Pos 1492. Durante a era da Exploracao, a cidade experimentou renascimento. Cristóbao Colombo partiu de Cádiz en súa segunda e cuarta viaxense a cidade máis tarde se tornou o porto de origen da frota do tesouro espanol. Consequentemente, tornouse dos principais salvos dos inimigos da Espana. O século XVI viu unha serie de ataques fracasados por corsarios berberes, a maior parte da cidade vela foi consumida en grande incendio en 1569, e en abril de 1587 ataque do inglés Francis Drake ocupou o porto por 3 días, capturou 6 navíos e destruyó outros 31, evento que ficou conocido na Inglaterra como o chamuscamento da barba do rei da Espana. O ataque atrasou a navegacao da Armada Espanola en ano. A cidade sofreu ataque aínda máis serio en 1596, cando foi capturada por unha frota anglo-holandesa, desta vez sob o comando dos condes de Essex e Nottingham. 32 navíos espanóis foran destruídos e a cidade foi capturada, saqueada e ocupada por UMs. Finalmente, cando as autoridades reais se recusaran a pagar o resgate exigido pelos ingleses para devolver a cidade intacta, eles queimaran grande parte dela antes de partir con seu saque. Terceiro ataque inglés foi montado contra a cidade en 1625 por George Villiers, primer duque de Buckingham, e Edward Cecil, mas a tentativa non teve suceso. Durante a Guerra Anglo-Espanola, o almirante Robert Blake bloqueou Cádiz de 1655 a 1657. Na batalla de Cádiz de 1702, os ingleses atacarán novamente sob o comando de George Rocque e James Butler, segundo duque de Ormonde, mas foran repelidos após cerco caro. No século XVIII, os bancos de Arella do Guadalquivir forcaram o goberno espanol a transferir seu comercio americano de Sevilla para Cádiz, que agora comandaba o melor acceso ao Atlántico. Embora o propio imperio estivese en declinio, Cádiz experimentou agora outra idade de ouro debido a súa nova importancia, e moitos dos edificios históricos de hoxe na cidade Belaratán desta época. Tornouse unha das maiores e máis cosmopolitas cidades da Espana e lar de comunidades comerciais de moitos países, entre as quais os franceses e anglo-irlandeses. Os católicos irlandeses foran prohibidos pelas leis penais de posuir teres ou ingresar en unha profisa ou na Irlanda, en cuanto na Espana eles foran, como católicos, autorizados a negociar máis libremente do que os ingleses. En 12 de outubro de 1778, o direito de comercio comas Américas foi expandido para a maioría dos portos da Espana continental, pondo fin ao monopolio do comercio até entao desfrutado pelo porto da Bahía de Cádiz. Durante as guerras napoleónicas, Cádiz foi bloqueada pelos británicos de 1797 até a Paz de Amiens en 1802 e novamente de 1803 até a eclosao da Guerra Peninsular en 1808. Naquela guerra, foi unha das poucas cidades espanolas a resistir aos invasores franceses e seu candidato Joseph Bonaparte. Cádiz entao se tornou a sede do alto comando militar da Espana e das Cortes, Parlamento, durante a guerra. Foi aquí que a Constituica o Liberal Espanola de 1812 foi proclamada. Os cidadáos se revoltaran en 1820 para garantir a renovacao desta Constituicao, e a revolucao se espalou con suceso até que Fernando VII foi preso en Cádiz. As forcas francesas garantiram a libertacao de Fernando na batalla do Trocadero en 1823 e suprimiram o liberalismo por tempo. En 1868, Cádiz foi novamente sede de unha revolucao, resultando na eventual abdicacao e exilio da Raina Isabel II. As Cortes de Cádiz decidiran restabelecer a monarquía sob o rei Amadeo apenas 2 anos depois. Nos últimos anos, a cidade pasou por moita reconstrucao. Moitos monumentos, catedrais e marcos foran limpos e restaurados. Daesis.
A Diocese de Cádiz e Ceuta é unha sufragánea da Arquidiocese de Sevilla. Isto é unha diocese dentro da Sé metropolitana de Sevilla. Tornouse diocese en 1263 após súa reconquista dos mouros. Pela Concordata de 1753, na cual a coroa española tamén ganou o direito de facer nomeacoes para cargos eclesiásticos e tributar teres eclesiásticas, a Diocese de Cádiz foi fundida como a Diocese de Ceuta, conclave español na costa norte da África, e o bispo diocesano tornouse, en virtude de seu cargo, o administrador apostólico de Ceuta. Principais pontos turísticos. Entre os moitos marcos de interese histórico e paisajístico de Cádiz, algúns se destacan. A cidade pódese orgular de unha catedral incomún de varios estilos arquitectónicos, teatro, antigo edificio municipal, unha torre de vigía do século XVIII, vestigio da antiga murala da cidade, antigo teatro romano e postes eléctricos de design moderno e atraente transportando cabos a través da Baía de Cádiz. A cidade vela é caracterizada por rúas estreitas que ligan pracas, margeadas pelo mar e pelas múralas da cidade. A maioría dos edificios históricos está situada nas pracas. Pracas e seus edificios emblemáticos. A cidade vela de Cádiz é unha das áreas urbanas máis densamente poboadas da Europa, está repleta de rúas estreitas. A cidade vela se beneficia, no entanto, de varias pracas impresionantes, que son apreciadas por cidadaos e turistas. Estas sao a Plaza de Mina, Plaza San Antonio, Plaza de Candelaria, Plaza de San Juan de Dios e Plaza de España. Plaza de Mina. Localizada no Coracao da cidade vela, a Plaza de Mina foi desenvolvida na primeira metade do século XIX. Anteriormente, o terreno ocupado pela praca era o pomar do convento de São Francisco. A praca foi convertida en praca en 1838 pelo arquitecto Torcuato Benjumeda e, máis tarde, Juan Daura, con súas árbores sendo plantadas en 1861. Foi entao reconstruído novamente en 1897 e permaneceu inalterado desde entao. Seu nome é unha homenaxe ao general Francisco Espoz y Mina, heroi da Guerra de Independencia. Manuel de Falla y Matu nasceu no número 3 da Plaza de Mina, onde unha placa leva seu nome. A praca tamén contén varias estatuas, unha delas é busto de José Macpherson, pioneiro no desenvolvimento da petrografía, estratigrafía e tectónica, que nasceu no número 12 da Plaza de Mina en 1839. O Museu de Cádiz encóntrase no número 5 da Plaza de Mina e contén moitos objetos dos 3000 anos de historia de Cádiz, ben como obras de artistas como Peter Paul Rubens. As casas voltadas para a praca, moitas das quais poden ser clasificadas como arquitectura neoclásica ou construídas no estilo gótico isabelino, foran originalmente ocupadas pela burguesía de Cádiz. A Plaza de la Catedral abriga a Catedral e a Igreja Barroca de Santiago, construída en 1635. Plaza de San Francisco e Igreja e Convento de San Francisco. Localizada ao lado da Plaza de Mina, esta praca menor abriga a Igreja e o Convento de São Francisco. Originalmente construído en 1566, foi renovado no século XVII, cando foran acrescentados os seus claustros. Originalmente, a Plaza de Mina formaba o pomar do convento. Plaza San Antonio. No século XIX, a Plaza San Antonio era a praca principal de Cádiz. A praca é cercada por unha serie de mansoes construídas en arquitectura neoclásica ou estilo gótico isabelino, outrora ocupadas pelas clases altas de Cádiz. A Igreja de San Antonio, originalmente construída en 1669, tamén está situada na praca. A praca foi construída no século XVIII e, en 19 de marzo de 1812, a Constituição Española de 1812 foi proclamada aquí, levando a praca a ser chamada de Plaza de la Constitución e, máis tarde, Plaza San Antonio, en homenaje ao eremita San Antonio. En 1954, o prefeito da cidade proclamou o local local histórico. Toda construcao é prohibida. Plaza de Candelaria. A Plaza de Candelaria ten o nome do convento da Candelaria, situado na praca até ser demolido en 1873 sob a Primeira República Española, cando seu terreno foi reconstruído como unha praca. A praca é notável por unha estatua en seu centro de Emilio Castelar, presidente da Primeira República Española, que nasceu en unha casa de frente para a praca. Unha placa situada en outra casa afirma que Bernardo O'Higgins, aventureiro irlandés chileno e excitador do Chile, tamén moraba na praca. Plaza de la Catedral e a Catedral.
Dos marcos máis famosos de Cádiz e a súa catedral. Ao contrario de algúns lugares, a Catedral de Cádiz, conocida localmente como a Catedral Nova, e oficialmente a Catedral de Santa Cruz sobre el Mar ou Santa Cruz sobre las Aguas. Non foi construído no local da Catedral de Santa Cruz original. Este último foi concluído en 1263 a mando de Afonso X e queimado no ataque anglo-holandés á cidade en 1596. A reconstrucao da antiga catedral comecou no inicio do século XVII, mas cando a cidade se tornou máis próspera após a mudanza da Casa de Contratación de Sevilla para Cádiz en 1717, sentiuse que era necesaria unha catedral máis grandiosa. As obras da nova catedral comecarán en 1722 e foran supervisionadas pelo arquitecto Vicente Acero, que tamén construyó a Catedral de Granada. Acero renunciou ao proxecto e foi sucedido por varios outros arquitectos. Como resultado, esta catedral de estilo barroco foi construída ao longo de período de 116 anos e, debido a este longo período de construcao, a catedral pasou por varias mudanzas importantes en seu proxecto original. Embora a catedral tenha sido originalmente planejada para ser un edificio barroco con algúns elementos rococó, ela foi concluída no estilo neoclásico. 48. Súas capelas ten moitas pinturas e reliquias da antiga Catedral de Cádiz e tamén de mosteiros en toda a España. Plaza de San Juan de Dios e a antiga prefeitura. A construcao desta praca comecou no século XV en teres recuperadas do mar. Coma demolica o das muralas da cidade en 1906, a praca aumentou de tamano e unha estatua do político de Cádiz Segismundo Moret foi inaugurada. Con vista para a praca, o ayuntamiento e a prefeitura da cidade vela de Cádiz. A estrutura, construída sobre as bases e localizacao das anteriores casas consistoriais, 1699, foi construída en dúas etapas. A primeira etapa comecou en 1799 sob a direcao do arquitecto Torcuato Benjumeda no estilo neoclásico. A segunda etapa foi concluída en 1861 sob a direcao de García del Alamo, no estilo gótico isabelino, español, gótico isabelino ou, simplesmente, o isabelino. Aquí, en 1936, a bandeira da Andalucía foi hasteada pela primeira vez. Plaza de España e o monumento a Constituícao de 1812. A Plaza de España é unha grande praca perto do Porto. É dominado pelo monumento a Constituícao de 1812, que surgiu por causa da demolicao de unha parte da antiga murala da cidade. A praca é unha extensao da antiga Plazuela del Carbón. O objetivo desta demolicao era criar unha grande nova praca da cidade para marcar o 100º aniversario da Constituícao Liberal, que foi proclamada nesta cidade en 1812, e fornecer un escenario para un memorial adecuado. A obra é do arquitecto Modesto López Otero e do escultor Aniceto Marinas. O traballo comecou en 1912 e terminou en 1929. Plaza Fragela e o Gran Teatro Falla. O Gran Teatro original foi construído en 1871 pelo arquitecto García del Alamo e foi destruído por un incendio en agosto de 1881. O teatro actual foi construído entre 1884 e 1905 sobre os restos do antigo Gran Teatro. O arquitecto foi Adolfo Morales de los Ríos, e o supervisor da construcao foi Juan Cabrera de la Torre. O exterior foi coberto de tijolos vermelos e de estilo neomudéjar ou mourisco. Após reformas na década de 1920, o teatro foi rebatizado de Gran Teatro Falla, en homenaxema ao compositor Manuel de Falla, que está enterrado na cripta da catedral. Após o período de abandono na década de 1980, o teatro pasou por unha extensa reforma. Outros pontos turísticos. Torre de Tavira. No século XVIII, Cádiz tiña máis de 160 torres das quais os mercadores locais podían molar para o mar para observar a chegada de navíos mercantes das Américas. Esas torres costumaban facer parte das casas dos comerciantes, mas esa torre en particular estaba localizada en un ponto alto da cidade, 45 metros acima do nivel do mar, e foi escolhida pela Marina como seu vigía oficial en 1787, depois de eliminar varios outros locais anteriormente. A Torre Tavira foi nomeada en homenaxema ao seu vigía original, don Antonio Tavira, tenente da Marina Española. Hoxe é a máis alta das torres que aínda pontila mo horizonte de Cádiz. Desde 1994 existe unha cámara obscura, unha sala que usa o principio da cámara Pinole e unha lente convexa especialmente preparada para projetar vistas panorámicas da cidade vela en disco cóncavo.
Há tamén dúas salas de exposica o terra con a cobertura. Casa do Almirante. A Casa del Almirante é unha casa palaciana, adjacente á Plaza San Martín no barrio del Pópulo, que foi construída en 1690 como produto do lucrativo comercio comas Américas. Foi construído pela familia do Almirante da Frota do Tesouro Español, a chamada Frota das Indias, don Diego de Barrios. O exterior é revestido en requintado mármore genovés vermelo e branco, preparado nas oficinas de Andreoli e montado pelo especialista García Narváez. O pórtico con columnatas, a grande escadaria sob a cúpula e o salao no andar principal sao características arquitectónicas de grande nobreza e beleza. O escudo da familia Barrios aparece na varanda do segundo andar. Antiga alfandega. Situados dentro dos límites das muralas que protegen o flanco do Porto de Cádiz encontramse tres edificios sellásens idénticos, a alfandega, a casa de Contratacao e o consulado. 2-3, o primeiro foi erguido primeiro, construído en estilo neoclásico sobrio e de proporcoes amplas e equilibradas. As obras comecarán en 1765 sopa direcao de Juan Caballero custo de 7.717.200 reais. Palacio de Congreso. A remodelada fábrica de tabaco de Cádiz oferece instalacoes para conferencias e feiras internacionais. 52, sede da terceira conferencia e feira anual do MAST, 12 a 14 de novembro de 2008. Pilares de Cádiz. Os pilares de Cádiz sao postes de electricidade de designin vulgar, de cada lado da bahía de Cádiz, utilizados para suportar enormes cabos de energía eléctrica. Os postes ten 158 metros, 518 pés, de altura e foran projetados para 2 circuitos. A construcao moito pouco convencional consiste en unha estrutura estreita de aco como unha barra transversal no topo de cada unha para os isoladores. Teatro Romano. Ver artigo principal, Teatro Romano, Cádiz. O Teatro Romano foi descoberto en 1980, no bairro del Pópulo, depois que incendio destruyó algúns antigos armacens, revelando unha camada de construcao que foi considerada as fundacoes de algúns edificios medievais. As fundacoes deses edificios foran construídas, por súa vez, sobre pedras moito máis antigas. Calcario talado a mao de carácter romano. Escavacoes sistemáticas revelaran Teatro Romano intacto. O teatro, construído por orden de Lucio Cornelio Balbo, menor, durante o século e antes de Cristo, é o segundo maior teatro romano do mundo, superado apenas pelo Teatro de Pompeia, ao sul de Roma. Cícero, en súas epístola e a de familiares, cartas a seus amigos, escreveu sobre seu uso por Balbo para propaganda pessoal. Ponte Carranza. Ponte la Pepa. Ponte la Pepa, oficialmente la Pepa é nomeada a segunda ponte para Cádiz ou un novo acceso a Cádiz. Foi inaugurado en 24 de setembro de 2015. Atravesa a bahía de Cádiz ligando Cádiz a Puerto Real, na Espana continental. É a ponte máis longa da Espana e a estallada de maior vao do país. A ponte da Constituíca o de 1812, tamén conecida como Ponte la Pepa, é unha nova ponte sobre a bahía de Cádiz, ligando Cádiz á cidade de Puerto Real. Esta é unha das pontes máis altas da Europa, con 5 km de comprimento total. É o terceiro acceso á cidade, junto coma a Estrada San Fernando e a Ponte Carranza. Múralas e fortificacoes da cidade. Las Puertas de Tierra originouse no século XVI. Outrora constituída por varias camadas de paredes, apenas unha delas permanece até hoxe. No século XX, foi necesario remodelar a entrada da cidade vela para acomodar o tráfego moderno. Hoxe, os dois arcos lado a lado cortados na parede serven como unha das principais entradas da cidade. El Arco de los Blancos é a porta de entrada para o bairro de Pópulo, construída por volta de 1300. Era o portao principal da cidade medieval. O portao recebeu o nome da familia de Felipe Blanco, que construyú unha capela, agora desaparecida, acima do portao. El Arco de la Rosa, Arco da Rosa, é portao esculpido nas múralas medievais ao lado da catedral. Seu nome é unha homenaxe ao capitao Gaspar de la Rosa, que vive unha cidade durante o século XVIII. O portao foi reformado en 1973. A baluarte de la Candelaria, fortaleza ou fortaleza da Candelaria, é unha fortificacao militar. Aproveitando unha elevacao natural do terreno, foi construído en 1672 por iniciativa do gobernador, Diego Caballero de Illescas. Protegidos por unha mural avoltada para o mar que anteriormente servía de paredao,
os canoes de Candelaria foran capaces de comandar os canais que se aproximaban do porto de Cádiz. En tempos máis recents, o edificio serviu como cuartel general para o corpo de engeneiros militares e como lar dos pombos corrello do exército, pásaros usados para carregar mensaxens escritas en terrenos hostis. Completamente renovado, agora é usado como espaco cultural. Tem habido alguma discusao sobre usalo para abrigar o Museu Marítimo, carece de fontes, mas, no momento, ele é designado para uso como espaco de exposicao permanente. O Casteló de San Sebastián tamén é unha fortificacao militar e está situado no final de unha estrada que saí da praia de Caleta. Foi construído en 1706. Oje, o Casteló permanece sen uso, embora seus usos futuros permanecán moito debatidos. O Casteló de Santa Catalina tamén é unha fortificacao militar e está situado no final da praia de Caleta. Foi construído en 1598 após o saque inglés de Cádiz 2 anos antes. Recentemente renovado, hoxe é usado para exposico e sequenchertous. Praias. Cádiz, situada en unha península, abriga moitas praias. La playa de la Caleta é a praia máis popular de Cádiz. Sempre esteve nas cancoes de carnaval, debido á súa beleza inigualável e á súa proximidade como bairro da Viña. É a praia da cidade vela, situada entre dois castelos, San Sebastián e Santa Catalina. Ten cerca de 400 metros, 1300 pés, de comprimento e 30 metros, 98 pés, de largura na maré basa. La Caleta e a avenida mostran moita semelanca con partes de Habana, capital de Cuba, como o Malecao. Por tanto, serviu de escenario para varias das cenas cubanas no inicio do filme de James Bond, The Another Day. La playa de la Victoria, na parte máis nova de Cádiz, é a praia máis visitada por turistas e nativos de Cádiz. Ten cerca de 3 km de comprimento e unha largura media de 50 metros, 160 pés, de área. A ondulacao moderada e a ausencia de rochas permiten vanos en familia. É separado da cidade por unha avenida, no lado terrestre da avenida, a moitas lojas e restaurantes. La playa de Santa María del Mar ou Playita de las Mujeres é unha pequeña praia en Cádiz, situada entre la playa de Victoria e la playa de la Caleta. Oferece excelentes vistas sobre o bairro antigo de Cádiz. Outras praias ao Torregorda, Cortadura e El Chato. Culture. Idioma. O español falado en Cádiz reflecte características da Andalucía occidental e dos dialectos urbanos. É seseante, o que significa que non a distincao entre os sons de S e Z, e o S é pronunciado como a parte frontal da lingua, S predorsal. As principais características inclúen: Carnaval. O Carnaval de Cádiz é dos carnavais máis coñecidos do mundo. Ao longo do ano, as actividades relacionadas ao Carnaval sao guase constantes na cidade, sempre a ensaios, demonstracoes públicas e concursos de varios tipos. O Carnaval de Cádiz é famoso pelos grupos satíricos chamados chirigotas, que executan pecas musicais cómicas. Normalmente, chirigota é composto de 7 a 12 artistas que cantam, actuame improvisam acompanados por guitarras, cazos, bumbo e unha variedade de barulentos. Além das chirigotas, existen moitos outros grupos de artistas, coros, conjuntos chamados compasos, que cantam en estreita armonía, como os cuartetos de barbearía da cultura afroamericana ou os mariachis do México, cuartetos, consistindo de 4, ou ás veces 3, artistas alternando parodias dramáticas e cancoes humorísticas, e romancistas, contadores de historias que recitan contos en versos. Eses diversos espectáculos transforman a cidade en teatro colorido e popular ao ar libre por 2 semanas inteiras en febreiro. O concurso oficial de agrupaciones carnavalescas, a Asociacao Oficial de Grupos Carnavalescos, patrocina o concurso no Gran Teatro Falla, Beja Acima, todos os anos, onde xirigotas e outros artistas competen por premios. Este é o evento culminante do Carnaval de Cádiz. Cocer. A gastronomía de Cádiz inclúi guisados e doces típicos da comarca e da cidade. Atún encebollado. Caballa asada. Caballa con babetas. Cazón en adobo, fr. Cazón en amarillo. Chocos con papas. Garum. Huevas aliñas, es. Morena en adobo. Pan de Cádiz. Panizas, es. Papas aliñas, es. Patatas aliñadas. Pescado en sobreusa. Pestiños. Piñonate, fr. Piriñaca,
es. Polea. Ropa vieja. Tocino de cielo. Tortillitas de camarones. Demografía. De acordo con uma estimativa do censo de 2021, a população da cidade de Cádiz era de 114.244, a terceira cidade máis populosa da provincia depois de Jerez de la Frontera, con 212.830 habitantes, e Algeciras con 122.982. É a única capital da España que non é a cidade máis ou a segunda máis populosa de súa provincia. Cádiz é a 57ª maior cidade española. Nos últimos anos, a população da cidade ten diminuído constantemente, é o único municipio da Bahía de Cádiz, a comarca composta por Cádiz, Chiclana, el Puerto de Santa María, Puerto Real e San Fernando, cuja população diminuyú. A previso es de que Cádiz pode se tornar a cuarta ou quinta cidade da provincia depois de perder máis de 10.000 habitantes de 2011 a 2021. Entre 1995 e 2006, perdeu máis de 14.000 residentes, unha queda de 9%. Entre as causas desa perda de população está a geografía peculiar de Cádiz, a cidade fica en unha estreita faixa de terra cercada pelo mar. Consequentemente, há unha escasez pronunciada de terras seren desenvolvidas. A cidade ten poucos terrenos vagos e unha alta proporción de seu estoque habitacional e de baixa densidade. Ou seja, moitos edificios ten apenas 2 ou 3 andares de altura e só poden abrigar un pequeno número de persoas dentro de súa pegada a punto. Os bairros máis antigos de Cádiz están repletos de edificios que, debido a súa idade e significado histórico, non son elegíveis para a renovación urbana. Dois outros factores físicos tendem a limitar a população da cidade. É imposíbel aumentar a cuantidade de terra disponíbel para construcao recuperando teres do mar, unha nova lei nacional que rege o desenvolvimento costeiro frustra esa posibilidade. Alén diso, como Cádiz é construída sobre un espeto de arella, é unha proposta cara a fundar fundacos profundas o suficiente para suportar os arranaceus que permitirían unha maior densidade populacional. Do xeito que está, o horizonte da cidade non é diferente do da Idade Media. Unha torre de vigía do século XVII, a Torre de Tavira, aínda comanda unha vista panorámica da cidade e da bahía, a pesar de súa modesta altura de 45 metros, 148 pés. Cádiz é a capital da provincia con a maior taxa de desemprego en España. Iso tamén tende a deprimir o nivel da população. Os jovens gaditanos, entre 18 e 30 anos, ten migrado para outros lugares da España, Madrid e Castellón, principalmente, ben como para outros lugares da Europa e das Américas. A população con menos de 20 anos é de apenas 20,58% do total, e a população con máis de 65 anos é de 21,67%, tornando Cádiz unha das cidades máis envelhecidas de toda a España. Densidade demográfica. A distribuição populacional do municipio é extremamente desigual. Nas súas zonas habitadas, Cádiz é unha das cidades máis densamente poboadas da Europa. A zona industrial deshabitada da Zona Franca, a zona portuaria da Bahía de Cádiz e o Parque Natural da Bahía de Cádiz ocupan 63,63% da área municipal. Toda a população da cidade vive nos 4,4 km² restantes, 1,7 milhas cuadradas, con unha densidade media próxima a 30.000 habitantes por kilómetro cuadrado. A cidade é dividida para fins estatísticos en 10 divisoes, a máis densamente poboada con 39.592 habitantes por kilómetro cuadrado, a menor con 20.835. A tabela abaixo lista a área, população e densidade populacional das 10 divisoes estatísticas de Cádiz. As divisoes 1 a 7, as divisoes de estatísticas, pertencem a cidade vela, 8, 9 e 10 corresponde a cidade nova. Transporte. Cádiz está ligada á rota europea E5 que a liga a Sevilla, Córdoba e Madrid a norte e Algeciras a sudeste, continuando como E15 a norte ao longo da costa mediterránica española. A cidade é servida pelo aeroporto de Jerez, que fica a aproximadamente 40 km, 25 milhas, ao norte do centro da cidade. O aeroporto ofrece bus domésticos regulares para Madrid e Barcelona, ben como bus charter regulares e sazonais para o Reino Unido, Alemania e outros destinos europeus. A línea C1 de Cercanías Cádiz conecta o aeroporto a principal estación ferroviaria de Cádiz en unha hora. A estación ferroviaria de Cádiz está localizada mesmo á saída da cidade vela. Ofrece servizos suburbanos, regionais e nacionais.
A ligacao a lina ferroviaria de alta velocidade Madrid-Sevilla foi concluída en 2015 após 14 anos de construcao, o que estende os comboios de alta velocidade Albia até a cidade. Os servicos locais tornamos arredores e destinos regionais accesíveis ao longo das linas para Jerez e Sevilla. E tamén o terminal do novo Bondé Tren da Baía de Cádiz. O porto en frente a Estacao Ferroviaria oferece servicos semanais de balsa para as Islas Canarias, 2 a 3 días de viajem, alén de fornecer unha parada para navíos de cruceiros sazonais.